Moi boas noites, chámase Antonio Maceiras Durán e é o director xeral da sección de baloncesto do Real Madrid. E a min que me importa, dirá vostede, non? É que a nós impórtanos porque é ou ten raíces na Estrada, directamente na Estrada. Hoxe coñecíamos o dato e despois contarémoslle cales son esas raíces tamén nun día, obviamente o de hoxe luns, marcado despois da resaca da fin de semana deportiva, polo inicio aquí en Estrada Televisión das retransmisións en diferido dos encontros do Club Deportivo Estradense. Onte xogaba o Estradense precisamente en Celanova e tamén o día no que se entregaba por rexistro no Concello da Estrada os tomos do Plan Xeral de Ordenación Municipal. O traballo do equipo redactor queda, polo tanto, rematado e a partir de agora entra a outra fase, a fase de exposición, de debate e, ao final, ogallá, a fase de aprobación. O Plan Xeral de Ordenación Municipal que volve, unha vez máis, a fin de ano, hacia as palestra e, a nivel informativo, e tamén xa temos que adiantarlle que máis menos a previsión é de que alo menos entre 8 e 9 meses teremos que seguir agardando aínda por o que será o resultado final deste plan xa reformado. Agora, repito, contámoslle toda a información, pero antes, en titulares, recopilamos os principais argumentos de información do día. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano, a tecnoloxía Dual Zone. Zona 1, sistema multivibración. Tonifica e estira abdominais, pernas e glúteos. Promove melloras a nivel corporal. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos zapatos Sano. Zapatos Sano, o seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a Esquina, distribuidor oficial de zapatos Sano para Estrada e comarca. O Plan Xeral de Ordenación Municipal xa ten, alo menos, volumen, e é que hoxe entregaba o equipo redactor, contratado especificamente polo Concello da Estrada para reformar aquel outro plan xeral xa feito, pois hoxe, repito, entregaba no Concello. Despois falaban para as nosas cámaras, contaban datos e detalles sobre o plan, eso sí, sempre moi por enriba, pero basicamente falando do que se pretende en canto ao que é a filosofía do propio plan xeral. A lo mejor sencillo, hacer todas las correcciones posibles y quedarnos con el plan que teníamos, pero sin embargo pensamos que era muy importante dar un nuevo empujón y hacer del Concello de la Estrada algo diferente y sobre todo con una entidad y una posibilidad de futuro muy interesante. No os voy a contar todo el plan en 10 minutos, pero la ronda ya la conocéis y ya lo hemos hablado mucho en los periódicos, la forma de concatenar esos 300.000 metros cuadrados más de parques y zonas verdes, además de los ya existentes, y conseguir dos, ya no la ronda oeste, sino también la otra ronda por el este, y al mismo tiempo comunicar todos los sistemas dotacionales y los sistemas de infraestructuras dentro del nuevo modelo. En cuanto al tema poblacional, se ha llegado a unos estudios socioeconómicos en los cuales con la Consellería, aunque los ven altos, entienden que están por ese orden de una creación de unas 6.000 viviendas más en todo el municipio. Se desarrollarían entre 4.000 en el suelo urbano y unas 2.000 en el suelo de núcleos rurales tradicionales, en el suelo rústico. Entonces, eso, dentro de una media de 2,1, Estamos otra vez como en las primeras bases del estudio, que era entre 32, 34, 38.000 habitantes para un horizonte de 12 años, incluso con una base de hasta 20 años programada los suelos urbanizables no delimitados, que darían como 400 habitantes más, pero en un horizonte de 20 años. Después también es muy interesante saber que este modelo es posible, y como es posible está equilibrado económicamente, quiere decir, tiene una serie de presupuestos y unos valores también basados con los informes técnicos y además consensuados con la Consellería, en el cual dan las siguientes cifras. La cifra así más importante y más un poco impresionante, todos los suelos urbanizables que dan el resultado del crecimiento alcanzarían una ejecución de 100 millones de euros. Estos 100 millones de euros se reparten de la siguiente manera. 27 millones son infraestructuras básicas que se crean como sistemas generales. Estos 27 millones de euros se distribuyen aproximadamente en porcentajes de 50% en la Consellería de Medio Ambiente y Territorio, un 10% la Diputación y un 12-13%, los propios particulares. Los otros, de los 27 a los 100, que son aproximadamente 73 millones de euros, no es una inversión, significa lo que vale la evaluación de las costo de las urbanizaciones de todos los desarrollos. Pero eso comprenderéis que es a lo largo de los tiempos. Es decir, en los 3 cuatrienios que está programado el plan, pues se irán desarrollando. El primer cuatrienio es el que más carga se lleva, tanto de infraestructuras como de suelo, que se lleva aproximadamente un 45% del plan. Y después ya se desarrolla en un 30 y tantos, 20 y tantos. Un dos problemas é de orde xurídico. Por lo tanto, tamén era convinte, e así se facía esta mañá, que o responsable dentro dese equipo redactor, dese gabinete que facía o plan, falase precisamente do informe xurídico do propio plan. Ha supuesto un considerable esfuerzo el llevar a cabo la presentación en fecha de hoy de todo este documento completo, que como veis, evidentemente es voluminoso, tanto respecto a texto, redacción de todo lo que son las ordenanzas, normativa, memorias, etcétera, como todo lo que es la planimetría que refleja la ordenación del Concello da Estrada, que se caracteriza también, como todos sabéis, por una extensión superficial muy considerable, una población también muy considerable dentro de lo que son los municipios de Galicia, y esto evidentemente supone un mayor esfuerzo que en ayuntamientos de menor entidad. Guarda relación este esfuerzo también con lo que explicaba el arquitecto Juan Ángel respecto a la orden de la Consellería, que lo que vino fue a imponer una serie de modificaciones o de rectificaciones respecto al documento que había sido objeto de anterior aprobación provisional por la Corporación Municipal de La Estrada, rectificaciones o modificaciones que una vez que fueron estudiadas por nuestra parte como nuevo equipo redactor al que se le encomendó esa rectificación del anterior documento, pues efectivamente llegamos a la consideración y a la conclusión de que se trataba de rectificaciones de índole sustancial. En relación con esto, daros una serie de puntualizaciones o de explicaciones en que han consistido las mismas y que hemos tratado que se recogiese lo más fielmente posible lo que se indicó por la Consellería de Ordenación del Territorio. Recordaréis que ya lo apuntábamos en aquella inicial reunión en la que avanzábamos en que iba a consistir nuestro trabajo, en primer lugar, el tema relativo a la población, por cuanto que el anterior documento que se había presentado era un documento que contemplaba unos incrementos poblacionales para el Ayuntamiento de La Estrada que todos teníamos claro que era excesivamente ambicioso y que realmente no se correspondía con lo que podían ser las expectativas demográficas del Concello da Estrada. Y es uno de los puntos en los cuales la Consellería de Ordenación del Territorio viene siendo en los últimos años excepcionalmente rigurosa y restrictiva con todos los planes generales. No es algo que fue un hecho aislado en el caso del documento que se aprobó respecto de la Estrada, sino que ha ocurrido con todos los planes generales presentados a la aprobación de la Consellería de todos los municipios de la Comunidad Autónoma de Galicia. Y en esto, pues ese ejemplo también de Santiago, de Vigo, de Lugo, o sea, las ciudades de mayor entidad de la Comunidad Autónoma, del mismo modo la Consellería indicó y requirió para que se ajustase debidamente a las expectativas demográficas reales. Ese primer aspecto que resalto, por cuanto que de él se deriva una modificación muy importante de todo el documento de plan general, porque de una reducción apreciable de las expectativas demográficas se deriva, como consecuencia inevitable, una considerable reducción de la clasificación del suelo urbano, de la clasificación también de todas as áreas de expansión de los núcleos rurales y también de lo que es el suelo urbanizable. Esto ha supuesto no ya solo un esfuerzo jurídico para ajustarlo a la Ley 9/02 de ordenación urbanística de Galicia, sino también un esfuerzo técnico de volver a reexaminar por parte de los técnicos del equipo redactor todas as características e infraestructuras dos diversos suelos del Ayuntamiento de La Estrada y ajustarlos en lo más posible a la clasificación del suelo de la ley de la comunidad autónoma y de los criterios de la Consellería, que evidentemente son los que van a llevar a cabo la aprobación definitiva del plan. Por lo tanto, este documento, siguiendo unas directrices básicas que ya tenía el documento que se rectifica, que evidentemente esas directrices y el documento base se ha mantenido, pero que sí lleva un ajuste importante a lo que ha ordenado la Consellería. Y al mismo tiempo nos encontramos con que es una gran ventaja de haber llevado a cabo este proceso de modificación y de adaptación a la orden de la Consellería, se ha aprovechado para seguir todo el proceso de evaluación medioambiental que exige hoy la normativa legal y que no exigía cuando se aprobó provisionalmente el anterior documento. De modo que es la segunda circunstancia esencial, aparte de todos esos ajustes poblacionales y de clasificación de suelo que antes indicaba, la segunda circunstancia básica de este nuevo documento es que ya va ajustado a toda la normativa medioambiental. Y esto es un avance respecto a otros planes generales, porque así todo el planeamiento secundario que haya que desarrollar ya no será necesario someterlos a los procesos de evaluación medioambiental que determina la ley. Por cuanto es que si sometemos, como así se está haciendo ya con la ISA, que la ISA son los estudios de sostenibilidad ambiental que exige la nueva normativa, si ya se incorpora el plan general, pues luego no hay que seguir todos estos procesos respecto a cada uno de los planeamientos secundarios. Y en último término también, y ya cedo a continuación la palabra a Visier como responsable del equipo técnico, lo que también se ha llevado a cabo es la planimetría se ha ajustado en todo lo posible a los requerimientos de la Consellería y después las ordenanzas se ha intentado en lo posible mejorarlas, clarificarlas, tomando como base, como antes indicaba, el documento que había sido objeto de aprobación provisional. Nuestro criterio, una vez presentado este nuevo documento, es que a raíz de modificaciones que se introducen respecto a que se había aprobado provisionalmente anteriormente por la corporación, la conveniencia de someterlo a un trámite nuevo, a un nuevo trámite de información pública, para que toda la ciudadanía y también los informes sectoriales que se estime oportuno solicitar, pues lo esencial para lo que interesa a la ciudadanía de la Estrada es que toda la población pueda volver a examinar el documento y que aquello que se considere mejorable o alegaciones individuales de cuestiones que se puedan rectificar o modificar, que siempre y cuando se ajusten a la ley y a esta orden, pues que todos los ciudadanos lo puedan revisar y puedan hacer ahora sus aportaciones en un trámite de información pública para a continuación, y lo antes posible, volverse a ser objeto de la conformidad del Pleno Municipal y reenviarlo a la Xunta de Galicia para la aprobación definitiva, en lo cual estimamos que deberíamos ser todos conscientes de que es un trámite que lleva su tiempo, pero que en 6 u 8 meses podríamos entre todos completarlo y ser objeto de su remisión nuevamente a la Consellería y obtener definitivamente la aprobación del plan, en lo que sería sin duda un gran avance para la ordenación del territorio del Concello de A Estrada. En base a esto, consideraciones jurídicas, luego las dudas que podáis tener, pero creo que es importante que ahora por parte de Visier se os expliquen ya cuantitativamente en qué se ha traducido esto respecto a población, previsión de viviendas, infraestructuras, las zonas verdes cómo se han ajustado y luego el nuevo diseño que en cierto modo sí que ha introducido el equipo técnico en aspectos importantes de una mejora para la humanización y para el medio ambiente de A Estrada. En definitiva, agora toca a seguinte fase, hai que levalo primeiro á comisión, posteriormente a pleno, aprobación, exposición ao público, as alegacións. pertinentes, despois a aprobación definitiva e finalmente o traslado á Xunta de Galicia. Mais menos pode tardar entre 6 ou 8 meses todo ese proceso do Plan Xeral de Ordenación Municipal e que se aprobe na Xunta de Galicia, senón teríamos que volver de novo a reformar o plan. Cambiamos de asunto para chegarnos agora a outra nova que lles apuntamos de novo en primicia aquí en Estrada Televisión. Falamos de un home que ten raíces na Estrada, concretamente familias coñecidas da Estrada son familiares desta persona que é nada máis e nada menos que o director xeral da sección de baloncesto do Real Madrid. Este primo noso, primo irmão, porque o pai naceu na Somoza, no lugar de Castro Ramiro, que é Antonio Maceiras Durán, e actualmente foi nomeado o director xeral do equipo de baloncesto do Real Madrid. Antes xa había sido o xerente do Barcelona noutra etapa, e despois tamén foi o director xeral de OA Carballo Girona, e aparte deso, pois era o oxeador, ou será, de xogadores de baloncesto pa os equipos da NBA, entre todos, pois o San Antonio Spurs, creo lembrar. A nai, pois, aínda que teño entendido que naceu en Caldas, pois tamén ten raíces aquí porque tamén é prima hermana de Ordeneira, de onde se sellan as quinielas de Nieves, e da irmán. E o abuelo, pois, creo que efectivamente que naceu pola zona de aquí, de Nigoia ou por alá, foi un guardia civil que estuvo en Pontevedra casi toda a súa trayectoria e viveu, non sei se 103 ou 104 anos. Pois ten outro hermano en Barcelona que traballa lá e ten un hermano en Pontevedra que é maestro, creo, de educación física, tamén se dedica a adestrar equipos de baloncesto. E os pais, tanto a nai como o pai, pois están enterrados na Somoza. A fin de semana tróixonos, entre outras cousas, resacas de tráfico, pero tamén resacas en canto ao que son, polo menos, novidades en canto ao que é o desenvolvemento futuro da estrada. Precisamente, pois, na fin de semana, o pasado venres, mantiña unha xuntanza representantes de ACOE, da Asociación de Comerciantes da Estrada, e o alcalde para, entre outras cousas, falar do que será nun futuro, ou polo menos pretende que sexa nun futuro, o que agora se chama Plaza Martínez Anido, porque será outra, xa que hai barallar varios nomes xa para esa plaza. Está con nós Sindo Villamayor, o presidente de ACOE. Sindo, moi boas noites. Hola, boa noite. Bueno, contenos un pouquiño, non sei, os trazos xerais desa conversa, un pouco como vai a quedar, que é o que nos interesa, sí, a Plaza Martínez Anido. Moi ben, empecemos por... Vayamos un pouco atrás para que a xente entenda mellor como foi esta historia. Nun principio, como ti sabes, bueno, había previsto, de feito estás facendo unha intervención por parte do Concello da Estrada na Plaza Martínez Anido. Entonces, había algún tipo de dúbida de como iba a quedar a vía circulación dos coches, iba a ser peatonal absolutamente ou non. Entonces, houbo unha reunión por parte da Asociación de Comerciantes que convidamos a outros comerciantes da zona non asociados. Tuvimos unha reunión co alcalde, bueno, tuveron porque eu non fun. Entón alí pois díxoselle, bueno, as demandas que tiña o colectivo alí naquela zona, non? Entonces o alcalde dixo que se presentara un plan de tráfico, que se había estudiado se técnicamente eso era posible, se a policía local lle daba o visto bo, pois que non habría problemas, senón que, bueno, a ver que saía. Entón, tuvemos outra asamblea, a asamblea pois fixo unha proposta, pero había moitísimas dudas que como iba a quedar aquelo. Ao final non se sabía onde iba a zona de xogos, o que é o pulpeiro, o estacionamento, que si línea azul, que si banda azul, que si non. Entón, pois, previamente dixeron, bueno, nada, hai que, eso temos que ter claro, reunémonos con o alcalde e despois pois, presentaremos o noso plan de tráfico. Así o fixen, e, bueno, o alcalde pois díxonos exactamente como iba a quedar aquelo todo. Era a vontade maioritaria dos comerciantes alí é que houbera a posibilidade de pasar por diante do que é hoxe a residencia da terceira idade, que fora posible pasar para que houbera unha circulación Que pasaran en torno, os coches, en definitiva. efectivamente, a eso me refiro, para que houbera unha circulación en torno a Mazán, non? Para, bueno, porque consideraban que eso era mellor. Eu entendo de que do punto de vista urbanístico o concepto que teñen é o concepto de intervención nunha plaza. Entón eu entendo que unha plaza non debe ser peatonal. Eu incluso na asamblea había asociados que pais de nenos, de cativos, e claro, ti estás nunha praza completamente, bueno, pa que os rapaces che xoguen,. E, bueno, non está ben, eu creo que rompe o concepto do que é unha praza para disfrute, non? Entón dixo que eso que era completamente inviable, dixo el e máis o técnico, non? Entón, bueno, vimos que por aí non había maneira, entonces intentamos pois arranxar as cousas da mellor maneira posible. Co cal, pois complementeros ao que son os sumidoiros non, os contedores de lixo, pois apartalos pa onde está agora o pulpeiro, que non van, pois non va, iban ir soterrados, pero parece que hai un problema orzamentario e tal, que non poden ir. Entón, bueno, que se retiraran dalí, quitamos o compromiso de que haxa un sitio para carga e descarga, e finalmente de que se axilicen as obras para permitir xa o aparcar alí en batería, non? Basicamente, agora, a partir desa reunión, e ter claro xa cales son os parámetros nos que se vai mover a praza e todo o que é o ordenamento, bueno, tanto do tráfico como bueno, do peatonal, nós temos facer unha proposta, e a proposta é basicamente que quede como está a circulación, tal e como está, que non se toque para nada, porque vamos, alí os comerciantes o que non queren é ter que sair á avenida Benito Vigo, porque colapsaría moito a circulación, e donde sexa posible, ou sea posible o que é o camiño real, o calexón que vai sair, sabes no que me refiro? O calexón que hai dende García Barros ata... Sí, o que sai, para entendernos, o que sai o que antes era a zona de viños. Efectivamente, a sí. Pois iso, que xa é unha zona transitable, pois bueno, alí a xente di que, bueno, que era ben que aquelo que se dera máis uso, aínda que é zona, eso, é un camiño real, eu penso que eso vai ser un embudo, non? Pero bueno, de principio esa foi a decisión que tomou a Asamblea, faremos o noso plan de tráfico, e o Concello máis a Policía Local decidirá o que ten que facer. Pero basicamente entón, o primeiro que xa queda claro é que será unha plaza, eso xa estaba claro, pero que, peatonal, no sentido de que quedará peatonal, polo tanto, o tráfico na zona, sobre todo da Plaza de Abastos, como se pode artellar? Porque únicamente, aporto unha posibilidade, sería cambiar o sentido da rúa Padrón, é dicir, de que en vez de baixar hacia que se pudese entrar desde a avenida Benito Vigo, é dicir, que entronca na marxe hacia outro lado. Sí, pero os comerciantes alí consideraron, incluso na alcaldía nos fixeron esa proposta que vían a máis viable, pero parece ser que o problema, o que se quere evitar sobre todo é non pisar a avenida Benito Vigo, porque habría que poñer un semáforo, en fin, vían que aquilo que iba a ser peor. E como se determina entonces a salida? É dicir, cando Pois polo calexón, imagínate. Polo calexón. Sí, a verdad que eso... Sí, a verdad que é unha saída un pouco... Pero bueno, a ver, eu de todas maneiras dudo moito de que sea a mellor opción do punto de vista da policía local, pero nós temos que compaxinar, bueno, o primeiro que temos que facer é defender os intereses dos comerciantes. Entón os comerciantes din eso, como que querían a circulación ou que nós temos que defender. Agora, eu, se che son franco, eu que me dera que donde eu teño comercio, pois o concello ou quen fora fixera unha intervención como se está facendo alí. Eu creo que vai ser unha plaza referente, non? Na estrada eu creo que a Asociación de Comerciantes plantexa esa obra, é dicir, no, imos pois a humanizar a plaza de Martínez Anido, e o conseguimos, sería un éxito rotundo. Entón eu creo que é un paso adiante, é un paso adiante importantísimo que se faga esta obra. É claro que trae contraprestacións, naturalmente, como trouxo urbanizar pois o centro da vila, non? Houbo problemas cos aparcadoiros, ti sábelo. En fin, son cuestións problemáticas. Se non te moves non tes problemas, eso é obvio, non? Pero unha vez que tal, claro, hai máis descontento ou menos, pero bueno, tal, eu xa digo, eu creo que é un paso adiante. Bueno, pois así queda a plaza, en definitiva, así queda, así vai quedar, bueno, está menos a casa de dudas en canto ao que era o tráfico, porque esa xa é a decisión final, e polo tanto da asociación, polo menos. Da asociación, polo tanto tamén a que se lle trasladaba ao Concello e recepción, polo tanto, tamén en canto a eso. Quedará cando rematen as obras, que ese será outro, porque veremos cando rematan, pero bueno, quedará, polo tanto, a zona sin tráfico, a zona, para que me entendan, unha zona por diante xusto do que é agora a residencia da terceira idade e arredor un pouco da praza, terán aparcamento en batería uns coches nese entorno da praza, e a saída, que é a parte que me parece máis complicada, pois en principio a idea polo calexón, por un calexón que agora mesmo é iso, un calexón, é que en todo caso terán que acondicionar, aínda que me creo que aí plantea varios problemas a maiores. Como cada luns, de novo, chega o balance de tráfico da fin de semana. Urxencias Sanitarias de Galicia, o 061, asistía durante esta fin de semana a un total de 113 personas debido a 84 accidentes de tráfico ocurridos nas estradas galegas. O período contabilizado comprende dende as 3 da tarde do venres ata as 12 da noite do domingo. O maior número de atendicións por sinistro rexistrouse precisamente o domingo con 37 accidentes. A Central de Coordinación do 061, que xestiona e coordina os servizos prehospitalarios en casos de urxencia e emerxencia en toda Galicia, recibía nestes días 95 chamadas en relación con accidentes de tráfico. Estas alertas xeraron 84 asistencias sanitarias por parte do personal do 061, que atenderon a un total de 113 personas. A porcentaxe de homes atendidas foi do 73% e a de mulleres do 27%. No que se refire ás idades dos feridos, obsérvase que un 52% dos atendidos teñen entre 15 e 34 anos. Por provincias, Pontevedra e A Coruña foron as que rexistraron máis accidentes durante os desplazamentos destas datas, con 32 sinistros respectivamente. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. A xornada do martes vén marcada polo paso dunha fronte pouco activa. Deste xeito, pola mañá predominarán os ceos anubrados con chuvias intermitentes máis probables nas comarcas do litoral norte e montañosas do interior. Pola tarde alternaranse nubes e claros. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos, mentres que as máximas descenderán moderadamente. Os ventos soprarán de compoñente oeste, frouxos en xeral. A combinación gañadora do sorteo do gordo da Lotería Primitiva celebrado onte domingo é a formada polos números 5, 9, 16, 49 e 53. Número clave de reintegro o número 1. O número agraciado no sorteo da 11 tamén de onte domingo é o 49.367. 4, 9, 3, 6, 7. Cando espertou, a cadeira aínda estaba aí. 23ª Feira do Moble de Galicia, do 12 ao 20 de setembro, A Estrada. Non esperes a que cha conten. E antes da despedida, lembramos os titulares. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 2. Estimulador de potencia. Reduce os choques resultantes de camiñar ao mínimo. Alivia articulacións, vértebras e espiña dorsal. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a Esquina. Distribuidor oficial de zapatos Sano para Estrada e comarca. E punto e final, señores, por hoxe o tempo de información. Moitas gracias, como sempre, por esa atención e saben que dentro de uns minutos chega xa o partido que precisamente inaugura a serie de partidos do Club Deportivo Estradense este ano en Estrada Televisión. Ou sí, o lema, búscase o ascenso á terceira división, o primeiro partido celebrábase onte domingo en Celanova. Quédense co encontro, disfrúteno e nós vémonos mañá. Saúdos, que descansen. Moi boas noites.